A música tradicional galega de Boimorto. A música tradicional é aquela manifestación musical que se transmite de xeración en xeración e de xeito oral, aínda que hoxe en día tamén grazas aos cancioneiros. É unha música que representa os valores e a cultura dun pobo. A música servía para celebrar acontecementos, facilitar o traballo, divertirse, para espantar os males, etc. Tamén era frecuente que o canto fose acompañado por instrumentos e tamén bailes. Algúns xeneiros máis importantes son a muiñeira, os alalás e as perdeiras. Segundo a clasificación por familias temos 1. Instrumentos de percusión: bombo, tamboril, pandeireta, pandeiro, cunchas, lata de pemento. 2. Instrumentos de vento: a gaita, acordeón, frautas, asubíos. 3. Instrumentos de corda: a zanfona. Os músicos non eran profesionales e adoitaban aprender a tocar grazas a outros músicos ou familiares. Os grupamentos que se realizan non eran estables. Frecuente era o músico que se xuntaban para pasalo ben.